Vimos tamén un informe sobre o proceso de presentación de candidatos que anunciamos tamén no seu momento, que acordamos na planificación no comité de dirección e que se veu desenvolvendo dende ese momento. A día de hoxe, algo máis da casi o 60% dos candidatos xa están presentados oficialmente. Claro, quere decir que moitos dos outros estén tamén seleccionados a espera dun acto de presentación oficial, pero bueno, seguimos o ritmo que marcamos de presentación planificada e de acordo a unha estrategia xeral dos candidatos por comarcas, a salvo de algunha presentación singular que se fai tamén, onde se estima oportuno, pero ese calendario xa digo que fixemos pois nada máis empezar este período, a volta ao Brao, pois se vai cumprindo con independencia, digo, pois despois me preguntan da presentación dos candidatos das 7 cidades onde xa dixemos que nos acompasaríamos as previsións que se fagan a nivel nacional respecto á presentación de candidatos das cidades en todo o territorio. Por tanto, temos tamén que ter en conta ese calendario, cousa que non hai que facer co resto dos candidatos. Por lo tanto, seguiremos ese ritmo que nos marquen. Falamos das aportacións que se nos pediron dende o programa, dende a organización do partido a nivel nacional, dende Génova, para o programa marco que se está facendo para as eleccións municipais. Nós temos eleccións autonómicas e, por lo tanto, de cara ás eleccións municipais, nos están pedindo aportacións que integren o programa marco a nivel nacional. Ao redor de 150 van ser as que finalmente enviemos, despois de falar cos nosos representantes municipais, con todos aqueles que nos tiveran algo que aportar para integrar o programa nacional. Ao final, deu como resultado esas 150 propostas, máis ou menos en números redondos, que versan sobre todas as materias que nos interesa que se teñen en conta no programa nacional e que ademais creemos que poden ser de aplicación en toda España por non ser específicas para Galicia. E ao mesmo tempo tamén se falou no comité de dirección dese programa marco que queremos facer para as municipais, pero a nivel galego, onde xa son cousas moito máis específicas da nosa comunidade autónoma, e para iso nos damos un pouco máis de tempo, o noso propio tempo, xa que non dependemos da programación a nivel nacional, de integrar esas medidas no nacional,